Tras comprobar o estado das instalacións da piscina climatizada de Lalín, o alcalde anunciou que van a cometer melloras nas dependencias que levan abertas 15 anos sen ningunha reforma. O Murberalico, encargado do mantenemento, e sorprendeu-nos cando me dixo que, claro, ali o problema, a bomba de calor está nas últimas, que algún día que vai fallar a bomba de calor é que hai que poñer a nova, non é poñer unha peza, que ali que van falar varios aparatos é que podrán ter unha vida de un ano, dous ou que sea, pero que aquilo que hai que mirar, porque hai que meter unha reforma importante á piscina. Crespo encargou un informe para determinar as necesidades da piscina. Queren instalar unha nova caldeira de auxilio, xa que agora funciona con só unha, e engadir un vaso máis á piscina para os usuarios que estén aprendendo a nadar ou ampreguen con fins terapéuticos. Unha vez calculen o custo das obras, estudarán se poder incluílas no plan e do vindeiro ano.